O concurso das Coplas dos Maios, organizado por La Región, xa ten gañadores. O primeiro premio é para rapazas e rapaces das Coplas Bubullas. Pois somos un grupo de amigos que facemos o maio todos os anos, o maio Bubuxas. Este é o terceiro ano consecutivo no que nos presentamos. É un maio, unha estrutura piramidal, o tradicional. Está coberto de musgo, feito con paus e traveseiros, cuberto con un saco e cuberto posteriormente con musgo cosido a mau. Cubrímolo sobre todo con flores do monte, que é o tradicional, con flores que se poden encontrar no monte, nun xardín. Temos carrabouxos, temos uces. Normalmente facémolos máis cargados. Está na verdade que quedounos bastantes zonas sin cubrir, pero bueno, está bastante bonito. As coplas hai que dar leña, pero está ben dala dunha maneira un pouco máis sutil. Son unhas coplas satíricas máis con un pouco máis de retranca, un pouco máis indirectas, que ao final é o bonito da copla, é cantarlle a alguén dándose por aludido, pero bueno, tampouco deixando moi claro. Levantaivos todas, vide ver o maio, escoitai as coplas que temos este ano. Que temos este ano para celebrar que a primavera xa está a chegar. Xa está a chegar, xa se pode ir vendo, xa está a secar queixas, todas florecendo. Todas florecendo, decorando a terra, se non a queredes, dádella ao Rueda. Dádella ao Rueda, que el xa organiza, monta celulosas, destrúe a Galiza. Destrúe a Galiza, destrúe a cultura, falaba máis galego durante a dictadura. O segundo premio foi para Laura Pilato coa súa copla centrada na situación da cidade de Ourense. Deixounos escuras, sen comer de quente, sen cartos no peto, quedou moita xente incomunicada. Xa non temos móvil, xa non somos nada, xa non somos nada, sen praza de abastos, porque o noso alcalde vaille dar por saco. E o terceiro premio é para as crianzas da Agrupación Cultural Auriense, que nas súas coplas falan do Parque do Posío, da falta de programación cultural para a rapazada en Ourense máis alá de la Gramola ou mesmo de Altri. Co noso Posío, que lle irán facer? Quitarnos a pista, tamén o lecer. Tamén o lecer, o das máis pequenas, todo pra Gramola, nada para as nenas, nada para as nenas, ollo co hospital, coidado co teito, puxeron o.